Bueno, como ben sabedes, nestes días pasados todos somos conocedores dun bando que fixo o equipo de goberno para un uso responsable do tema da agua. Non baldemos innecesariamente, que se pode evitar lavar un coche, pois non se lave, ou se hai pérdidas nas casas, pois que se acomete. Eso parecenos perfecto, esas recomendacións, pero o maior irresponsable de todo isto sigue sendo este equipo de goberno. Vai facer ahora 4 anos que hai un estudio feito que se perde un 62% da agua. Perdemos máis agua que realmente que consumimos. Que se o día de mañá chegaba a haber algún corte no abastecemento de agua, parece que xa de antemao os responsables somos os veciños e as veciñas daqui de San Amar. E non é así. O que hai é unha carencia nestes 4 anos de poñerlle solucións a ese problema. Demandamos que se invirta na rede de saneamento, ben renovando pouco a pouco a rede, ben captando as posibles fugas, porque vai repercutir no ben de todos, tanto no económico, no que se está pagando, como a agua, efectivamente, é un ben moi necesario e vital. Sin el non podemos vivir. Fai 4 anos que a Xunta de Galicia nos dixo que perdíamos o 62% e non se fixo absolutamente nada. Demandamos solucións inmediatas e que non se nos bote a culpa aos veciños de se lavamos un coche de máis ou se botamos un caldeiro de agua ali para unhas flores. E de paso, tamén demandamos ao Concello que poña solucións ás infraestructuras que temos, como a que teño aquí a miña espalda, que é a potabilizadora de agua que funcionou non un día. E ben vedes que está nun estado lamentable. Non podemos consentir isto.